Saavedra, do de Matalobos, etc. Eu creo que a mostra de curtas é un elemento que debemos cuidar todos os noieses e que non debe depender, e isto digo moi en serio, de ningún grupo de goberno. Non podemos pretender ter unha mostra de curtas que sexa referente a nivel galego e que dependa da afinidade dun concelleiro ou de outro. Simplemente esa reflexión para todos. Nós estaremos encantados de colaborar con quen quera, hai xente nesta vida que debe, quen quera tomar o timón da organización da mostra de curtas. Nada máis, e ten a palabra a Carlos. Agradecervos de novo a presencia aos medios de comunicación, especialmente que vos desplazades para acudir este acto. Quero felicitar e creo que se fai justicia co presentación deste cartel, de unha débeda que había cos autores, e é o reflexo do que a cultura en Noia, e logo para felicitarvos e vai sigades traballando nesa liña. Por outra banda, decir que o Concello vai seguir apoiando sin dúbida estas curtas, é certo, e hai que dicirlo tamén, que o apoio das administracións cada vez é menor e que sempre se recurta polo lado máis doado, que é o da cultura, servicios sociais, etc. E, sin embargo, en Noia, aparte de poder e temos disponibilidade para facelo, non vamos a deixar de apoiar económicamente esta mostra. Cuidamos que isto forma parte da nosa forma de ser, dos noieses, pero tamén é un elemento importante na nosa economía. Son xa varios as persoas que, desde o mundo da cultura, pues, foron atopando vías de saída profesional e que temos un gran potencial de cultura. Somos probablemente a vila con máis potencial de toda Galicia, pero pecamos un poquinho de non ser capaces de canalizar toda esa creatividade, incluso desde un punto de vista económico ou empresarial, e que temos que tomar estas iniciativas para ir pouco a pouco amosando que hai posibilidades de negocio no que é a cultura. Non debemos de renunciar a que unha das grandes potencialidades, que son a creatividade dos noieses, non se manifeste dun xeito pois tamén desde o punto de vista económico e empresarial, e aqueles que xa están tomando iniciativa, como pode ser Luís, desde logo, pois hai que felicitarlos, apoialos, e esa é unha das liñas de traballo que vai permitir que a nosa economía, porque a cultura, e sempre un pouco a despreciamos, tamén é unha das vías e que debemos de potenciar dentro da nosa economía. Temos potencial e debemos de facelo, e o Concello, a pesar de todas as administracións o renuncian a seguir apoiando, o seguiremos facendo e convertir a Noia no referente das mostras, ou sendo unha das que menos apoio reciben. Hai que decirlo, e non temos ningún problema en ser o Concello que asuma económicamente o peso desta mostra, e o seguiremos facendo porque creemos neste proxecto, creemos nos creativos, e pedirle a todos os noieses que participen asistindo, e tamén, se podedes, facer un pequeno esforzo para chegar con algunha curta a aqueles que tenes esa creatividade, que tenes ese don que vos deron para poder plasmar as vosas ideas en cine, en vídeo. Por favor, botad unha man, porque unha das cousas máis importantes non é ter unha curta internacional. O importante é que esa creatividade que temos os noieses, que se poda tamén ver nunha pantalla no Coliseo. Sin máis.